A comarca do Salnés non é unha zona para visitar só con amigos ou familia, tamén pode facerse con mascotas. A Mancomunidade presentouse in Fitur como unha comarca pioneira no pet friendly, o turismo con mascotas. Buscando achegarse a este público, a Mancomunidade presentou a campaña Camiña Conmigo. E o que quixemos evidenciar e poñer de manifesto que a nosa comarca vai a ser unha comarca pioneira en canto ao turismo pet friendly, o turismo da xente que viaxa con mascotas, non? Sabemos que queda moito traballo por facer, pero xa estamos colocando os cementos, hai establecementos de hostelería que lle ofertan a xente, bueno, pues poder ir comer ou que incluso quedarse a dormir en establecementos con mascotas. A Mancomunidade presentou dous vídeos, un promocionando a comarca e outro mostrando como cada vez son máis os establecementos que permiten o acceso de animais. Tivemos dous vídeos, o principal, no que, bueno, pues vendemos o noso produto, e outro de entrevistas na que coñecidos hosteleiros da zona anunciaron que teñen os seus establecementos abertos ás mascotas. Eu creo que iso é un paso moi importante, que xente moi recoñecida, non quero personalizar, pero, por exemplo, o Iaio da Porta, que intervise no vídeo da Mancomunidade que nos apoyase e que diga que os seus establecementos tamén está aberto xa para poder acudir con mascotas, creo que é moi positivo e xa son uns cementos moi importantes. A Mancomunidade detectou como cada vez aumenta máis a demanda deste tipo de turismo. Por iso, comeza a dar os seus primeiros pasos para converterse en pioneira e referencia. Temos recursos máis que suficientes, porque o que dicíamos, hai moitas cousas que son gratis na nosa comarca, que se poden facer ca mascota, que se poden percorrer as nosas rutas, hai praias que se poden acudir tamén con mascotas, e tamén puxemos de manifesto a importancia do que nos ensinan as nosas mascotas, despois da época do Covid, que nos puxeron de manifesto a importancia de vivir, de valorar os momentos importantes, de que o compartimos cos amigos, ca familia, cas mascotas, que as queremos como un membro máis da familia. Entonces, as mascotas empezan xa a condicionar a vida da xente, do que van a facer, de onde van ir de vacacións, e queremos que o Salnés sexa un destino pioneiro. Ademais da presentación, a Mancomunidade mantivo encontros importantes con turoperadores e outras administracións, destacando as reunións co Concello de Logroño e coa Delegación China en España. Invitados polo embaixador chino en España a celebración do Ano Novo Chino, e a verdade que foi un evento para nós moi novedoso, foi a primeira vez, e nos gustou moito compartir ese evento con eles e todas esas relacións tamén con China que se retomaron agora despois da pandemia, son moi importantes. A Mancomunidade está dando os primeiros pasos para atraer aqueles turistas que demanden o pet friendly. Toda a información de establecementos disponibles poderá consultarse na web do Salnés.